O campo de batalla, a muralla, a arma, o spray. Artistas de toda Galicia demostraron gran calidade no Culturban, o primeiro festival de arte en Lugo. Pois fixemos unha selección de 10 artistas con trayectoria, con recorrido, que veñen de moitas partes de Galicia e tamén de fora de Galicia, e veñen a amosarnos a súa arte. Todos partiron dunha temática, a muller, a igualdade e o empoderamento feminino. E cos mesmos materiais e tonos en acrílico, os participantes traballaron na súa idea ao longo do día nestes lenzos de gran formato. Bueno, pois eu fixen esta muller lucense aquí un pouco contenta, non? Non sei, como unha muller empoderada, con moito poder, foi o que se me ocurriu, non? A iniciativa organizada polo Espazo Lupa e o Concello Lucense propón explorar a través de artistas consagrados a contorna urbá con intervencións que transformen as rúas dos barrios e da cidade. Toda a pintura é un arte difícil de visibilizar, non? E moitas veces é complicado levar a xente aos museos ou ás galerías e ás veces facendo esta serie de cousas, bueno, igual non é o mellor, pero axuda a visibilizalos. O certame premiou con 1.700 e 300 euros os 3 mellores murais. No terceiro e segundo lugar quedaron as propostas dos lucenses Miguel Anxo Macía e David Fernández. E a gañadora que recibiu o premio da man da Concelleira de Cultura foi esta becerrense. Conseguiuno con este mural da maternidade. A súa inspiración ten 2 meses. Está pequena e na experiencia do embarazo e parto e todo eso. Aquí si, amor, sales ti aí. Primeiro Culturban para desfrutar con seguridade. É unha maneira máis de apoiar o arte e a cultura en esta situación onde, bueno, pues as autoridades sanitarias nos dicen o que se pode facer e o que non podemos facer e esta é unha actividade pues, totalmente segura. E que non acaba aquí, porque se o tempo permite, dentro do festival están programadas 3 intervencións máis en fachadas da cidade que deixarán a marca de artistas de gran percorrido no arte urbán.